Bos días a todos. Comenzamos este pleno que é a sesión ordinaria do mes de abril. E o primeiro punto da convocatoria é a aprobación da ata da sesión anterior. Temos algunha intervención, alegación? Votamos por... Falta... Sara, vai a vir? Vale, pero bueno, non esperamos, non? Ben, pois, entonces procedemos á aprobación da ata da sesión anterior. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 1550/2024, que é designación de representante municipal na Comisión de Escolarización. Foi a comisión informativa. Dictaminado favorablemente na pasada comisión informativa. Algunha intervención? Non hai. Procedemos, si Gustavo. Home, entendo que o Goberno expoñerá o que é a comisión en pleno. Vostede quere intervir, non? Sí. Pois adiante. Vale, pois estou intervindo, se me permite, señora alcaldesa. O lógico é que o Goberno expoña os puntos da orde do día. Ainda que se expuxera en comisión, o pleno hai público e hai que tomar acta do que se aproba. Entón, o lógico é que o Goberno expoña. Como o Goberno non quere expoñer, pois vou intervir o que teño previsto. Primeiro pedimoslle que nos manteña informado de as decisións que se tomen nesa comisión, que nos manteña informados. E despois, aproveitando que falamos de educación e de colexios, pois facer un par de peticións ao Goberno. Con respecto ao colexio CEI Petelos, temos constancia de que lle pediron en reiteradas ocasións un banco para o colexio. Aínda non teñen resposta dese banco que lle solicitaron, cando vostedes ademais dixeron que lle iban a facilitar. E tamén falando do colexio de Petelos, levan anos coa pista exterior feita de medio desfeita, nunhas condicións lamentables que fan que o seu uso incluso sexa perigoso. Entón, pregúntolle que están facendo con respecto á Consellería de Educación que resolva ese problema que xa leva anos. Algúa cuestión máis? Ten a palabra a Conselleira de Educación. Ahora, sí. Bos días a todos. Respecto á Comisión de Escolarización, que xa lle expliquei un pouco na comisión, debido a que hai 2 centros en Mos, no Concello, que superan o número de solicitudes respecto ás plazas que hai. Por iso hai que convocala. Xa lle expliquei un pouco a composición. Pertenecenos estar unha persona do Axuntamento, que neste caso son eu, que son a Concelleira de Educación. Respecto á pista de Petelos, xa estamos tamén con ela, presentouse un proxecto, esperemos que o fagan o antes posible, e o banco debería estar xa ali, pero preguntarei por el. Gracias. Mais intervencións? Non hai? Bueno, pois eu remato dándolle a noraboa en este punto a Consellería de Educación da Xunta de Galicia e a Consellería de Educación do Concello de Mos, porque é extraordinaria a xestión que se está a facer nas infraestructuras das escolas de Mos. Estou verdadeiramente satisfeita de que todo o que se lle pide á Xunta de Galicia non lo conceden. E todo o seu tempo, e evidentemente pois a pista de Petelos é unha das obras que se vai a facer este ano. Sorprende bastante que entre todo o que se fixo nos últimos anos nunca se fale de nada e se veña a preguntar hoxe aquí por un banco. Cando temos 3 galiñas azuis, cando temos un instituto e cando temos 5 escolas públicas e o único que se fala é de un banco, pois evidentemente teño que corroborar de novo que estamos de noraboa e que temos un conselleiro que coñece perfectamente as necesidades de Mos, e así como se foron facendo outras obras en outras escolas, pois agora se vai a colocar un ascensor no colexio da TIN e se vai a facer a remodelación da pista de Petelos, que é unha obra de preto de 100.000 euros, porque igual pensamos que falamos de 10.000 e son 100.000 euros,
e que todos os anos, desde que son alcaldesa, a Consellería de Educación foi dando conta das peticións que a AMPA de cada escola, que o equipo directivo dos 5 coles e os mestres e os consellos escolares foron demandando. Así que solamente espero que os próximos 4 anos de goberno autonómico de Alfonso Rueda sexan tan fructíferos como foron hasta ahora para Mos. Vamos a votar entonces este punto da orde do día. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos agora ao expediente 1202 do ano 24, modificación de crédito, transferencia número 1 do ano 24 entre aplicacións das distintas áreas de gasto. Foi a comisión informativa. Dictaminado favorablemente na Comisión Informativa de Facenda do pasado 24 de abril. Moi ben. Algúnha intervención? Sí, adiante. Bos días. Agradecer, se podes chamar e dicir así, o fallo que se tivo naquel momento de redactar os orzamentos, porque pois agora vai haber uns fondos para a Escola de Música que seguro que van a saber invertir e xestionar da mellor maneira, porque, bueno, pois xa se repetiu en varias ocasións que lle fan falta. Xa preguntamos tamén na comisión por eses 4.500 euros restantes que quedan nesa partida e que non van a ser destinados ao que se dixo nun principio, porque repetimos que foi un erro dos orzamentos, e que queríamos saber para que se iban a destinar. A finais de abril ainda non se sabe, o Goberno nos dixo que ainda non saben a que van a ser destinados, e tan só queremos incidir no feito de que esperamos que se invistan en algo tan importante, alo menos, como estes 10.000 euros. Recordar tamén que nos últimos informes de intervención se recalcaba a importancia de xestionar e invertir en cuestións necesarias, con contrato, e ter todo pois o máis claro posible. Esperamos pois que estes 4.500 euros vayan para algo realmente importante. Gracias. Gracias. Venga. Ben, novamente non defende o Goberno non defende a súa postura, non deixa de ser curioso. O noso voto á modificación do orzamento, desta modificación do orzamento vai ser favorable, pero non deixa de ser curioso que cando vostedes presentaron os orzamentos no mes de outubro do 23, dentro do BNG presentamos emendas ao orzamento. Unha das emendas era aumentar a partida da Escola de Música e vostedes votaron en contra. E hoxe traen unha modificación onde se vai aumentar a partida da Escola de Música. Pero que despois, nas alegacións, no mes de decembro do 23, presentamos unha alegación dicindo que había unha partida que era da pantalla LED das Angustias que non existía e que se destinara parte deses fondos á Escola de Música. Vostedes votaron en contra. Entón non deixa de ser curioso que 4 meses despois traen algo que xa debatimos 2 veces que vostedes votaron en contra. Alegrámonos, é de sabios rectificar. Despois, en canto á partida, falase dunha partida de 14.500 euros, pero que hai outra partida, tamén de outros 14.500 euros, que tampouco se vai a executar. Nós o que lle solicitamos aquí e agora é que esas dúas partidas, os 4.500 euros restantes máis outros 14.500 euros, como non se van a executar, que unha parte, cando menos, tamén se destine a outras entidades culturais e deportivas. Polo resto, decir que vamos a votar a favor. Gracias. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Vamos a ver, eu digo ya a outros voceiros, tanto dos socialistas como do BNG, como dicen que esas partidas non se van a executar, que deben explicado por parte de intervención no seu día, de que igual que se puxo ese nome na partida correspondente, se podía haber posto outro. É dicir, que ustedes saben perfectamente que dentro do área de gasto se pode realmente modificar. Non ten que fixarse un nome, sino é dentro da área de gasto. Por que ven esta partida aquí a pleno? Porque cambiamos de área de gasto. Pero iso non quere dicir que non se poida modificar a área de gasto. Eu voulle dicir aos dous voceiros da oposición. Benvidos. E benvidos aos intereses da Escola de Música de Torroso. Miren, vostedes estuveron
anos na Diputación, e digo ambos os dous, porque se gobernaba o Partido Socialista era cos votos do Bloque Nacionalista, non si? Pois mire, a Escola de Música, a Diputación, vostedes saben que nunca se lle prestou axuda, é dicir, a axuda que se lle prestaba se lle foi reducindo. E a Escola de Música necesita axuda. E a alcaldesa xo dixo neste pleno que, como esa partida aparecía, que sí, se iba a aumentar. E se iba a aumentar porque a Escola de Música está facendo unha labor moi importante en Mos. Sabemos todos da cantidad de rapaces e rapazas e maiores que están asistindo á Escola de Música, e a alcaldesa e o seu equipo de goberno sempre estuveron ao seu carón, sempre. Pero non podemos decir o mismo dos dous grupos de oposición. Por iso, hoxe, a alcaldesa xo dixo en pleno que isto se iba a traer aquí, e se vostedes non van a facer oposición ni van a presentar alegacións, isto se fará o máis axiña posible. Nada máis, alcaldesa, grazas. Gracias. Intervencións? A min gustaríame darlle a benvida a un debate serio e formal, pero non podo facelo, porque teño que darlle a benvida ao argumentario de vostedes na Diputación facían outra cousa, vostedes non se enteran, vostedes non fan nada. É unha mágoa que a concelleira delegada da área de Facenda, que é unha das áreas máis importantes do Concello, que hai outras que son moi importantes, pero a de Facenda, sobre todo neste Concello, é moi importante, caia nese debate baleiro. Creo que quedou ben recalcado o que dixen, pero non, pero voullo repetir. Esa partida non se vai executar nese concepto, porque non se vai a pagar ese renting que estaba nomeado como tal no orzamento. Foi un erro, e así se nos trasladou no mes de outubro. Foi un erro que non se correxiu naquel momento e se continuou para non ter que reformar os orzamentos dende o principio. Pero se nos dixo que se iban a mover eses fondos. Agora veñen a pleno e moven eses fondos. Moi ben. Pero a realidade é que foi un erro que se cometeu nun primeiro momento, que agora hai que cambiar a partida, porque si vais levar para outra sección de gasto. E inda que eses 4.500 euros que queden nesa partida non veñan a pleno, incidir na necesidade de que ten que ser un investimento necesario, un investimento que sexa importante, non en gastar cousas en mercar, poñamos, por exemplo, marcos de fotos. Pode vostede resoplar, pero a realidade, incido no feito, outra vez máis, aínda que vostede é a delegada de Facenda, debería de sabelo, debería de tomarlo moi en serio. Os técnicos estanlle recordando constantemente de que débense facer os gastos cando exista contrato, en cuestións necesarias, que débese facer unha contención de gasto. E se debemos facer unha contención de gasto, pois eses fondos deben de destinarse a cuestións realmente imprescindibles. E dicir isto é facer oposición. Vamos a votar en contra desta modificación. E se viñese a pleno outra modificación importante, vamos a votar a favor. Sí, perdón, igual, perdón. Se viñese a pleno outra cuestión importante deste calado, tamén votaríamos a favor, pero recalcando de que os investimentos que se fagan deben ser para cuestións necesarias. Gracias. Gracias, Benega. Ben, eu sí que lle dou a vostedes a benvida a apoiar a cultura do Concello de Mos, porque foi unha proposta que fixemos nós hai 5 meses. E vostedes votaron en contra. E cando presentei alegacións ao orzamento, vostedes votaron en contra. E máis, díxenlle que esas partidas, como non se iban a executar no concepto que tiñan, podíanse modificar. E vostedes hoxe traen aquí un modificado do orzamento. Home, que a concelleira de Facenda diga que dá igual o nome que se lle poña as partidas nun orzamento, cando menos choca, porque quere dicir que o orzamento non se fai ben. Non quere dicir que o orzamento non se fai ben. Porque entón poñamos só a cifra final e, vayamos metendo gastos aí. Así non se fai un orzamento.
Nós o que lle decimos é, como esas dúas partidas non se van a executar no concepto das pantallas, que de paso que se fai esta modificación do orzamento, tamén se pode ampliar, como dixemos no seu día, e creemos que tamén é xusto, a escola merece máis, é certo. Pero tamén outras entidades deportivas e outras actividades culturais nós creemos que se pode aumentar un pouco máis a través desas dúas partidas que non se van a executar, que suman aproximadamente 30.000 euros. Non digo que vai a todo, non? Porque entendo que, como vostede decía, pola bolsa de vinculación, pode ir en órganos do goberno ou en estradas como estaba. Perfecto. Pero nós entendemos que unha parte, cando menos, desas partidas que non se van a executar nese concepto de pantallas LED, se pode dedicar a cultura e deportes, que tamén, que ademais vostede, Concelleira de Deportes, sabe que tamén sería necesario apoialas un pouco máis dende o Concello. Gracias. Ten a palabra a Concelleira de Facenda. Digo ya a voceira do Partido Popular se non lle parece realmente unha cuestión imprescindible o que xa estamos facendo. Falaba de aplicar dentro desa bolsa cuestións imprescindibles. Non lle parece imprescindible pois darlle esta axuda, aumentarlle a axuda á Escola de Música, que tanto temos que agradecer tanto os profesorados como a directiva, como os pais, como os alumnos. Non lle parece imprescindible. Pois iso que lle quería decir. Señor Barcia, vostede ven aquí a enredar. Xa yo dixen unha vez, e sigo yo dicindo, enreda, buscando non sei que fin. Non sei que fin, pero digo a verdad, aquí estáse a atender todos os clubes deportivos, todas as entidades culturales, e así yo poden eles transmitir, xa yo dixen no pleno dos orzamentos, e yo volvo a repetir hoxe aquí. Por iso xa traemos aquí esta proposta, e espero acadar polo ben da Escuela de Música o apoio unánime de todos vostedes. Gracias, Feli. O falar non ten cancelas, é un refrán de vellos, e hoxe queda máis que demostrado. Por parte do Partido Socialista, nunca tan baixa foi a subvención á Escuela de Música. Os datos están aí, que non me deixan mentir, como cando Victoria Alonso foi deputada de Cultura da Deputación de Pontevedra. Estamos a falar de preto de 4.000 euros. 4.000 euros escasos que se lle dan a esta escuela, que viñeron precisamente en ese momento a pedirlle máis fondos á Xunta de Galicia e máis fondos ao Concello. Miren, eu cando cheguei á alcaldía, a Escuela de Música tiña un convenio de 25.000 euros. Estou orgullosa de que hoxe teña un convenio de 65.000 euros. E nunca, jamais, dixen algo diferente. Cantas veces me escoitaron decir no pleno, cando se aprobaba o orzamento, que levo aprobado uns cuantos, que todo era pouco para a Escuela de Música. Todo era pouco, todo é pouco. Todo é pouco para o que aí se fai. O digo como mosense, o digo como alcaldesa e agora tamén o podo decir como nai de unha nena que vai a ese conservatorio. Todo é pouco. É maravilloso ver como de lunes a viernes se enchen esas instalacións de abuelos, de pais, de fillos, que comparten xeracións, escenario, que comparten xeracións, instrumentos e actuacións. Eu creo que hoxe aquí temos un membro da corporación, que é o tenente de alcalde, que é un dos grandes responsables de que hoxe poidamos estar falando desto, Camilo. E eu, como alcaldesa, che dou as gracias a ti e a todas as xentes de Torroso, que puxeron en marcha fai 25, máis 25, casi xa 50 anos, pouco lle vai a faltar, que naceu esa banda e detrás desa banda pois foron chegando o conservatorio, primeiro a escuela e despois o conservatorio. E por que digo isto? Porque que veña ahora o BNG a decirnos no, é que ahora o aproban porque pedimos nas alegacións do presuposto e que votaron en contra. Miren, vostedes, cando aprobamos o orzamento, presentan pois sempre moitísimas alegacións porque nunca van a estar de acordo co orzamento que presente o Partido Popular. Entonces sacan de un lado, meten en outro e fan un montón de cambios que o Concello
que o Goberno lle dice que non está de acordo e lle xustifica por qué, porque precisamente nós facemos o noso orzamento sabendo as necesidades de Mos e lle explicamos todas e cada unha das súas alegacións, por que non, que son alegacións que son vanas todas e valeiras, porque o que fai é sacar de un lado e meter do outro e fai un documento para chegar aquí intentando demostrar a xente de Mos de que vostede o estudiou, conoce perfectamente cales son as necesidades de Mos e non está de acordo co que fai o Goberno. E eu lle digo que é unha mágoa que veña hoxe a recordar eso, porque fun eu a que lle dixen no seu momento que sin algo tiña razón e que todo era pouco para a Escuela de Música, e que o dixen eu. Cando lle contestei as alegacións que presentaba, lle contestei a todas e a cada unha, e en algunha lle fixen chascarrillos, porque era como para facer chascarrillos as súas alegacións, que eran algunhas de risa. Pero en esta lle dixen que tiña razón e lle dixen que no momento que pudésemos íbamos a ampliar cunha modificación de crédito o convenio á escuela, o convenio ao conservatorio. Así que o que estamos é a facer, unha vez máis, un compromiso cumplido. A mí me gusta comprometerme e cumplir. E isto é un compromiso cumplido, contorroso. E isto é pouco, Vostedes si pensan que ahora darlle 10.000 euros arreglan o seu problema, é pouco. Nos necesitamos máis fondos da Deputación, máis fondos da Xunta de Galicia, que xa o transmitimos, e máis fondos do Concello de Mos. Porque o traballo que se fai ali merece que as administracións lle den todo o que necesitan. Por lo tanto, xa anuncio que isto é pouco e que apañamos 10.000 euros dunha modificación que estaba previsto facer e arranxamos esos 10.000 euros, pero volvo a repetir que espero que no orzamento do 25 poidamos ter unha cantidade superior. Remato esta pequena intervención dándolle as gracias a todas as persoas que fan posible que esa escuela se abra todos os días e que lle dé a posibilidade a tantas nenas e tantos nenos de Mos de poder formarse con un instrumento e o que é máis importante como persoas, porque ao final ali pasan as tardes, pasan as horas da súa vida e mentras están ali están facendo algo moi bo. E eu estou moi contenta como alcaldesa de poder velo e de poder ampliar hoxe este convenio. Gracias, Camilo, e gracias, Torroso. Transmítelle en nome do Goberno e en nome, eu creo que podo dicir de toda a corporación, as xentes que están no conservatorio, as felicidades polo traballo que fan e que tendrán un apoio incondicional, non de 4.000, sino de moitos máis euros, dos que estamos en esta parte, que somos o Partido Popular, que o hemos demostrado moitas veces, que con 4.000 euros non se poden solucionar os problemas. Necesitamos unha deputación que se comprometa, unha Xunta de Galicia que siga comprometéndose e un Concello que siga comprometéndose. Procedemos á votación desta modificación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Vamos agora a aprobar o expediente 1628/24, que é o cambio de uso dotacional no equipamento de arriba do Rebullón para a escola infantil. Isto pasou por comisión informativa. Dictaminada favorablemente na comisión informativa de urbanismo do pasado mércores. Moi ben. Ten a palabra Pepe, o concelleiro de urbanismo. Bos días a todos e a todas. Traese este pleno a proposta de cambio de uso dunha porción da parcela onde se enclava o complexo hospitalario do Rebullón para poder construir unha nova escola infantil neste concello. Compre dicir que as escolas infantís o competencia de política social, en concreto, regulase na Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia. Pois ben, dentro desta lei, no seu artigo 59i, se describen as competencias da Xunta de Galicia para a creación, mantemento e xestión dos servicios sociais especializados, como é unha escola infantil. No seguinte artigo, no 60, se estipulan as competencias dos concellos nesta materia. En concreto, na letra B deste artigo se indica que os concellos teñen competencia na creación, xestión e mantemento dos servicios sociais comunitarios específicos sen prexuízo do establecido no artigo anteriormente citado. Polo tanto, o Concello tería competencia para a creación desta escola. Ademais disto, existe informe técnico previo no que se indica que a implantación da escola infantil na parcela resulta coherente, sostible e integrada na zona arbolada existente, sendo compatible coas actividades da zona.
Así mesmo, existe unha resolución da Consellería de Política Social e Xuventude en outubro do ano 22 no que se otorga a concesión de manía gratuita ao Concello dunha parcela de 5.000 metros cuadrados para levar a cabo a execución dunha escola infantil, posto que non está a empregar na actualidade por esta Consellería. Esta concesión se otorga por 40 anos, salvo que se solicite prórroga autorizada ata un máximo de 75. Nesta resolución se indica, entre outras cousas, que serán por conta do Concello a realización de obras ou instalacións de actividades relacionadas ca escola infantil e que estas deberán estar autorizadas pola Consellería. A parcela está no pexón calificada dentro da Ordenanza 7 destinada a equipamentos, uso dotacional. En concreto, a súa calificación urbanística é de uso sociosanitario, nomeado como S2. Para a execución da escola infantil faise preciso o cambio de uso desta parcela de sanitario docente. Este uso seguiría manténdose dentro da Ordenanza 7 indicada no pexón de Mos. Esta solicitude de cambio recóllese na Lei do Solo de Galicia e se aprobaría por maioría absoluta en pleno e sen necesidade de modificación do plan. Para levar a cabo este cambio de uso solicito o voto favorable deste pleno. Moitas gracias. Partido Socialista, gracias, Pepe. Antes de nada, aclarar que imos votar a favor do punto que se trae hoxe aquí, que é, pois, o cambio do uso desa parcela, pero sí que hai cuestións relacionadas con este tema que queremos comentar, que xa algunhas se falaron na comisión, pero que queremos tamén resaltalas hoxe aquí no pleno. Os plazos que vamos a ter que asumir van a ser moi xustos, porque se a Xunta executase estes fondos, xa que os ten, pois se executasen estes fondos para eles sería moito máis doado que para o Concello, primeiramente porque eles teñen máis persoal ca nós e seríalles máis fácil sacar adiante este proxecto. Tamén que é unha competencia da Xunta este tipo de cuestións, por moito que a Xunta nos dé os fondos, implica un esforzo extra para o Concello de Mos e, ademais, pois, todos eses prazos que temos que cumplir e que agora se nos di que temos que executar estes fondos antes de que termine este ano, polo que implica facer un proxecto, aprobalo, iniciar o expediente de contratación, redactar os pregos, aprobar os pregos, mesa de contratación, prazos de recursos se os houbese. No mellor dos casos, este procedimento nos pode levar 2 meses, o que nos deixa 6 meses para executar o que é obra, que é moi pouco tempo. Se a Xunta executase dende un primeiro momento que é a súa competencia e executase este proxecto, pois sí que poderían ir máis lixeiros, porque incido sobre todo no feito de que os nosos recursos persoais son moito máis limitados. Outra cuestión que preguntamos e que non se nos deu aínda resposta é quen vai a xestionar, esa escola infantil, porque é un pouco extraño que nos cedan o terreno, que teñamos que asumir a construción da escola infantil e que despois cedamoslle todo de novo á Xunta para que xestionen eles. Si vamos a xestionar este proxecto dende o Concello, pois tamén ter en conta os medios que temos para facelo, que estaríamos asumindo competencias que non son nosas. Por tanto, non llevemos a lóxica a que nós teñamos que executar este proxecto de obra. Parece máis ben un regalo envenenado por todo o que hai detrás, como viña dicindo. E por último, aquí se falou moitas veces de asumir competencias que non son do Concello. A alcaldesa o repetiu moitas veces e nós tamén o repetimos en diversos debates de diversas cuestións. Pois agora estamos asumindo competencias que non son nosas. Un proxecto que neste caso vai a ser pois a metade daquel proxecto inicial, é un proxecto moi ambicioso, é unha construcción
moi ambiciosa, necesaria, pode ser, pero que despois o mantemento, a xestión, vai a ser competencia do Concello, vamos a ter que asumir moitas cargas que é un suma e sigue, porque xa estamos asumindo competencias que tería que asumir a Xunta de Galicia e é un suma e sigue. Por tanto, recalcar que queremos ter información máis amplia deste tema, vamos a solicitar ese convenio, vamos a solicitar a colaboración as bases nas que ou o convenio no que se cita como esa cesión de fondos e vamos a seguir de preto este proxecto porque incido na importancia que ten pola envergadura do proxecto e o que implica para os técnicos e para o Concello. Gracias. Gracias, Gustavo. Ben, todos somos conscientes de que a parcela do Rebullón é unha parcela moi grande e que é da Xunta. E a Xunta decide dar 5.000 metros ou ceder 5.000 metros desa parcela ao Concello para que o Concello construa unha escola infantil. Vostedes non ven o sinsentido diso. Non ven o sinsentido diso. Vostede relatou que a lei, conforme as escolas infantís están dentro de servicios sociais. Algo que a día de hoxe non tampouco se entende moito. O lógico é que as escolas infantís estuveran en educación, porque é unha parte do sistema educativo. O que pasa que fanse estas trampas ao solitario que non terminamos de entender. E como vostede relatou, a Xunta ten a competencia e as capacidades para facer unha escola infantil. A cuestión é por que a ten que facer o Concello. Que iso foi o que lle preguntei reiteradas veces na comisión e non se me respondeu. O sea, a Xunta ten o terreo, cédelle o terreo ao Concello para que o Concello construa a escola e despois dentro de 40 anos ou 75 volve para a Xunta. Que sentido ten iso? Porque non a construe directamente a Xunta. A cuestión é esa. Porque a Xunta, que ten as competencias e a capacidade económica, non o fai directamente e pon un intermediario interposto que neste caso é o Concello. Vostedes xustifican que temos que xustificar unha subvención da Unión Europea de €500.000 e outra subvención de servicios sociais de 200.000. É dicir, todo xestionado tamén a través da Xunta. Outro sin sentido. Entón, non entendemos que fai o Concello construindo unha escola infantil. Se a Xunta está de acordo que é necesaria para o Concello de Mos unha escola infantil, que asuma a Xunta esa faceta. E non temos que modificar... ao mellor hai que modificar o chan, pero non temos que facer todos eses trámites burocráticos e despois asumir nós, como se comentou aquí, unha competencia impropia. Porque se vostedes falan con servicios sociais, xa lle dirán que non entenden que fai o sistema de escolas infantís dentro de servicios sociais. Non o entenden, debería de estar en educación. E por último, quizá o que máis nos preocupa é que na comisión se deu a entender que ao mellor a escola infantil non vai pertenecer ao sistema de galiñas azuis da Xunta. É dicir, que o Concello asumiría a escola infantil como propia e que veríase se se saca unha concesión, é dicir, privatizala. E isto ainda nos preocupa máis, porque nós queremos a escola infantil, pero 100% pública. E por iso entendemos que ten que asumir a Xunta iso. Entón, pediríalle primeiro que aclaren eses puntos de como se vai a xestionar a escola. Gracias, Gustavo. Pepe. Sí, vamos a ver. Os plazos, contesto a Vitoria primeiro, os plazos sí son moi xustos, tanto para nós como podría ser tamén para a Xunta. Temos os fondos europeos que están destinados a administracións locais, por iso é o Concello quen fai esta obra, vale? A competencia, como indiquei no expositivo, pode ser da Xunta, pero tamén pode ser do Concello. É dicir, o artigo 60 desta Lei de Servicios Sociais atribuye competencias ao Concello para poder facer tamén escolas infantís. Por tanto, non sería unha competencia impropia.
vale? É unha competencia perfectamente asumida ou asumible por parte do Concello. A xestión desta escola infantil, de momento, non sabemos quen a vai a asumir. Traballaremos para que entre dentro das galiñas azuís, vale? Pero o prioritario neste momento é a execución e a construcción do edificio e no seguinte paso é traballar sobre a xestión da mesma escola, vale? Bueno, creo que contestando a Vitoria, contesto creo que tamén a Gustavo, porque sería reiterarme no mismo que estiven dicendo hasta agora. Gracias, Pepe. Victoria. Aínda que poidamos asumir a construción dunha escola infantil, trátase dun proxecto, e repito, que é un proxecto demasiado amplio e o mantemento e a xestión desa escola infantil, pois no momento no que estamos, onde acabamos de aprobar un recoñecemento extrajudicial con un importe moi elevado, hai aínda uns préstamos pendentes, a situación do Concello, e aquí se dixo, e a alcaldesa o dixo máis veces ca unha, o Concello non recauda como para os servizos que precisa. Por tanto, deberíamos de facer moitos máis esforzos en que isto o fixese a Xunta. Sobre a subvención dos fondos europeos, a liña, nos gustaría tamén ter ese tipo de información, porque no expediente se nos dixo que se iba a meter o convenio de cesión do terreo, que finalmente non se incorporou. Esta liña, pois tamén nos gustaría ter información, que vamos a pedir todo por escrito para poder telo. Pero incidir no feito de que asumir un proxecto que en principio poderían ser 700.000 euros é un proxecto moi ambicioso. Tamén recordar que na prensa saiu que a escola infantil iba a ter 87 plazas, que iba a ser moito máis grande, e que na comisión do outro día se nos dixo que iban a ser a metade de plazas e a metade de módulos. Por tanto, a veciñanza precisa ter información verídica, non decirlle que vamos a construir unha escola de 87 cando vamos a construir unha escola de 42, e que pois se traballe nese sistema de galiñas azuis e que se integre dentro dese sistema, porque para o Concello é moito máis beneficioso. Gracias. Gracias. Gustavo. Vamos a ver. O tema das competencias, como lle expliquei ao principio, cando se fala coa xente coñecedora, con técnicos, xa son os primeiros que din que as escolas infantís non deberían de estar na rama de servicios sociais. Probablemente sea unha trampa da Xunta precisamente para poder meter ese calote aos concellos. Probablemente sexa iso. Home, que un concello de 15.000 habitantes se dedica a construir escolas infantís fala ou moi ben dese concello ou moi mal da Xunta, porque dos concellos que temos ao redor dos mesmos habitantes ou máis non construen escolas infantís, porque non teñen capacidade para asumir iso. Entón a cuestión, volvo ao principio, que é o que non se dá aclarado. Por que non asume a Xunta directamente isto? Se ao final esa é a pregunta. Por que a Xunta non asume uns terrenos da Xunta? Que llos cedo ao Concello para construir algo que podría construir a Xunta, e que non o entendo. Ademais, cédese 5.000 metros de unha parcela gigantesca. Por que non a Xunta construe directamente? Esa pregunta está sin responder. E despois, a segunda, que me sorprende un pouco, por non decir bastante, xa construiremos e despois veremos quen a xestiona. Home, así non se xestiona, así non se xestiona. Vai facendo e despois veremos, non. Haberá que ter as cousas moi claras desde o principio. Vai asumir o Concello iso ou vai non asumir a Xunta? Se o asume o Concello, vais externalizar, é dicir, privatizar a escola infantil, sí ou non?
Non se pode chegar aquí e dicir, no, vamos a investir 700.000 euros, aínda que sexa dunha subvención e diñeiro público, e despois veremos a ver como remata o asunto. Non. Iso hai que telo moi clariño desde o principio. Vai non asumir a Xunta a xestión, si ou non? Partindo da base de que nós entendemos que xa debería ter esa Xunta que en construir esa escola infantil dende o principio, e non o Concello como intermediario. Gracias. Pepe? Bueno, insisto sobre o dito. A subvención da Comunidade Europea é unha subvención directa aos concellos. A xestión a Xunta, pero é unha subvención que se lle atribui aos concellos. Por tanto, ten que ser o concello quen leve adiante o investimento desa subvención. Vale? Como dicía, no artigo 60 da Lei de Servicios Sociais, esa competencia se pode atribuir perfectamente por parte do concello. A xestión camiñará cara que sea unha escola de galiñas azuis. Non se falou en ningún momento na comisión nin de privatizar, nin de nada polo estilo. Vale? Todos son fases, todos son partes de traballo. Primeiro ven o edificio e cando se este construindo o edificio se ten que negociar para a xestión de quen vai a levar esa xestión da escola, que, como dicía, se tratará de que sea unha escola de galiña azul. Respecto ao do publicado en nota de prensa, se falou do máximo, que é a escola de 6 módulos. A escola, como tamén se dixo na comisión informativa, ten un investimento total de 1.200.000 euros, vale, para os 6 módulos. Como a subvención ata o momento solamente é de 700.000, non podemos construir os 6, temos que construir os 3. Construíense neste momento os 3, o proxecto queda preparado e a obra queda preparado para poder ampliar ata os 6, e cando chegue o resto da subvención se construirá a totalidade da escola. Non é unha noticia equivocada, senón que o obxectivo é buscar as 82 plazas que se marcan desde o principio e que figuran no anteproxecto de outubro do ano de 22. Vale, nada máis. Gracias. Moitas gracias, Pepe. Pois este é o obxectivo da Xunta de Galicia e este é o obxectivo do Concello de Mos, ter no Rebullón unha escola infantil de 82 plazas. Chama a atención que se fale de calote aos concellos. Cando temos 3 galiñas azuis en Mos, efectivamente, 100% públicas, e que diga vostede, señor Barcia, que un calote aos concellos. Eu, de momento, non tuven como alcaldesa que sufrir ningún calote. Tiven unha xestión mantendida de política social que, efectivamente, non hai concellos, palabras súas, non hai concellos no redor, nin en Galicia, que teñan 3 galiñas azuis con 15.000 habitantes. Dígame cal, doulle hasta o pleno que ven. Non hai ningún concello en Galicia con 15.000 habitantes e que teña 3 galiñas azuis, para que se me entenda, 3 escolas infantís públicas. Non hai. Porque fomos un goberno preocupado por non ter lista de espera. Porque fomos un goberno escoitado por Feijóo e por Rueda para non ter lista de espera. Si non houbera 3 galiñas azuis e tuviéramos lista de espera, o seu cacareo continuo sería de que vamos a facer coa lista de espera, como lle vamos a dar resposta aos servicios das nais e dos pais de Mos que están en lista de espera. Pero esta alcaldesa e a concelleira Sara Cebreiro se preocuparon de que Mos sexa un concello sen lista de espera. E entón, así como somos o único concello que non temos lista de espera e que temos 3 escolas infantís con 15.000 habitantes, vamos a pola cuarta. Vamos a pola cuarta. E claro que somos valentes, eso xa o sabíamos. Non fai falta que vostede non lo diga. E entonces, para conseguir a cuarta galiña azul, que creen vostedes que hai que facer? Cruzarse de brazos? Ou empezar a construir unha escola? Pois aí está o goberno da parálisis que sería, e aquí está o goberno que votou Mos, que é o goberno valiente. E, polo tanto, fíxense a onde me vou. A voceira do Partido Socialista dice: non sei que se nos diga a convocatoria onde saliu eso. Vostede é unha desinformada, porque ten a obligación de saber
que no ano 22, no mes de outubro, o comuniquei a este pleno, o dixemos na prensa e donde pudemos, porque foi unha gran noticia para nós, nos concederon vía convocatoria esta escola. Son fondos Next Generation que saliron para concellos, a través da Xunta de Galicia. E nos presentamos. Con que obxectivo? Co obxectivo de ter a cuarta escola infantil pública de Mos. Ese é o meu obxectivo. Que o vou acadar? Hombre, estou facendo méritos para eso, non lles parece? Vamos a intentalo. Vamos a intentalo. E, polo tanto, en canto a Xunta me tende a man e me dice, de entrada, temos un macrocomplexo que queremos que sexa pioneiro en servicios sociosanitarios e de política social de España. Con ese novo centro de saúde, co centro de intermedios, con esa residencia de maiores e alcaldesa, sería fantástico ter tamén unha escola infantil. Vamos a por ela. Vostedes que creen que fago eu? Pois ir a por ela. E, polo tanto, o que temos son 700.000 euros subvencionados para arrancar esta escola infantil que no momento que se poida, pois tendrá moitas máis plazas. E mire, lle vou a decir unha cousa, non teñan ningunha dúbida de que cando remate a legislatura será un feito máis dos que eu aquí lles dixen en algún momento e que chegamos a acaдаlos. Cando remate esta legislatura, esa escola estará funcionando. Non teñan ningunha dúbida. E cal é o meu obxectivo? Pois o meu obxectivo é precisamente que en este ano consumamos os 700.000 euros que conseguimos de subvención, que o ano que ven consigamos máis fondos para que se poida ampliar e, polo tanto, remate a legislatura con unha escola cerrada de 82 plazas. Esa é a miña folla de ruta. E que quere que lle diga? Que a día de hoxe non é Galiña Azul? No, a día de hoxe non hai nada. A día de hoxe hai unha subvención para un concello que podía ser para Porriño, pero foi para Mos. Podía ser para Tomiño, pero foi para Mos. Podía ser para Vigo, pero foi para Mos. Acadamos nós esa subvención e o que vamos a ter é un edificio construído e, hombre, se queremos ter unha cuarta escola infantil pública, creo que en méritos estamos facendo. Non é hoxe o día de preguntarse e como se vai a xestionar? No, hoxe é día de decir vamos a acoller esos fondos que nos ofrecen. E cando teñamos os fondos adquiridos, construímos. E cando teñamos os seguintes fondos, seguimos construindo. E, mentras tanto, o que está facendo a alcaldesa é seguir traballando no Rebullón como fixen hasta ahora. Pois co centro de salud que están co proxecto, co centro de intermedios que lles comunico que ayer a conselleira visitaba o Rebullón, a conselleira de Política Social, e nos comunicaba pois que van a contratar a obra en breve, porque remataron o proxecto de intermedios. E agora vai a salir a licitación a obra do segundo centro de intermedios de Galicia. O primeiro está en Santiago, estáse construindo, e o segundo se vai a comenzar a construir este ano 24 en Mos. Quero dicir, isto todo por fin vai a empezar a ver a luz. Eu tamén estou no deseando de que non sean solamente infografías e que as cousas empecen a poder verse. Estou no deseando porque non hai cousa mellor que poder velas realizadas e poder comprobar e poder eu, pola miña parte, como alcaldesa, demostrarlle que, unha vez máis, señor Barcia e señora Alonso, vou a cumplir con Mos e vou a cumplir co que me comprometín cando me presentei ás eleccións. E o que queremos é unha cuarta escola infantil. E o que vamos a facer hoxe é, pois, un paso máis en poder lograr esa cuarta escola infantil. E vamos a votar esa modificación urbanística que ten explicado Pepe. Votos en contra deste acordo, abstencións, BNG, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao quinto punto, que é unha moción do Partido Socialista, que é sobre a colaboración do Concello de Mos con a CESCA, foi a comisión informativa. E tamén favorablemente na comisión informativa do 24 de abril. Ten a palabra Alejandro. Buen día a todos e todas. Si, non. Ahora, vale, ahora. Perdón. Buen día a todos e todas. Vou empezar pola exposición de motivos. A CESCA é unha asociación de utilidade pública sen ánimo de lucro
que contribúe a mellorar a calidade da vida das persoas con discapacidade intelectual, das súas familias e da contorna, promovendo o cumprimento dos seus dereitos e favorecendo a autonomía e autodeterminación. Podemos atopar a súa sede física en O Porriño, pero o seu ámbito de actuación alcanza os 10 concellos da contorna, entre eles Mos. Na actualidade presta apoio a máis de 25 persoas do Concello de Mos, entre as persoas usuarias de educación no centro ocupacional, no centro de día ou no centro de especial de emprego. Debemos poñer o foco na importante labor e facer fincapé nas necesidades desta asociación e os seus usuarios, tanto nos campamentos inclusivos como no servicio de respiro familiar, no servicio de transporte, na área de emprego ou nas súas inversións que tanto a CESCA e Lume nestes momentos desenrolan na súa residencia para persoas con grandes necesidades de apoio, como na Escola Profesional de Formación e Emprego das Persoas con Discapacidade Intelectual en diversas actividades profesionais, como podería ser xardinería, limpeza, xestión de residuos, produción de plantas, cultivo ecolóxico, mantemento de vehículos, restaurante, bar e pastelería. A Escola Profesional albergará as instalacións do Centro Especial de Emprego, con unha capacidade de máis de 200 persoas en formación. Un proxecto cun custe total de 2.800.000 euros, ademais do custe que suporá o equipamento para a Escola de Hostelería. Dende o Partido Socialista de Mos apoiamos unha maior implicación do Concello con esta entidade e os seus proxectos. Somos coñecedores de que en ocasións puntuais se chegaron a acordos de colaboración tanto de apoio económico directo como promovendo outras colaboracións. E consideramos que deben facerse de forma continua, aínda que na actualidade non hai ningunha colaboración por parte do Concello de Mos. Por todo o exposto, entendendo esta como unha solución, o PSDG-PSOE de Mos presenta ao pleno deste Concello as seguintes propostas. Instar ao Concello de Mos a incluir unha subvención para a dita asociación no vindeiro orzamento. Apoiar económicamente a asociación no presente ano a través de algún dos seus servizos. Estudar a posibilidade de realizar convenios tanto de servicios ou utilización de instalacións municipais para o desenrolo da súa actividade social. E, por último, fomentar entre o tecido empresarial e asociativo do Concello a colaboración con dita entidade e os seus proxectos. O Partido Socialista trae esta moción ao pleno do Concello de Mos para axudar os usuarios e as usuarias desta asociación que todos ben coñecemos. Hoxe tocoulle a CESCA, pero poderíamos estar falando de moitas outras que fan unha labor similar para axudar a mellorar a vida das persoas con discapacidade intelectual. Foi na inauguración do proxecto que fala na moción, no proxecto de Lume, a que asistimos varios corporativos do Concello de Mos, en Porriño, no Polígono Industrial da Granxa, onde nos presentaron ese maravilloso proxecto de Escola Profesional de Xardinería e Hostelería. E coñecemos as actuais necesidades da asociación. Sen máis, pido o voto favorable para estas propostas, xa que non creemos que non estamos pedindo nada desorbitado, nin que o Concello de Mos non poida asumir. Gracias. Gracias, Alejandro. Gustavo. Alberto. Hola, bos días. Como se mencionou na exposición da moción do Grupo Socialista, a CESCA leva 40 anos tendo como objetivo a atención e promoción integral de persoas con diversidade intelectual, apoiando as súas familias e favorecendo a súa autodeterminación e autonomía. Asociacións deste tipo apoian e defenden os valores, a inclusión e o compromiso dos seus usuarios, xestionan cursos, actividades e dan formación a alumnos nos cales atopan veciños do noso concello. Traballan por medio de convenios en concellos como Tui, Salceda, Ponteareas, Porriño e entre outros moitos máis. E no noso concello tiveron varios convenios como foi a xestión da Alfacuca, diversos traballos de xardinería e mantenimento de parques e xardíns, como foi no Polígono da Vigaraña, entre outras. Cubren as carencias e espacios onde as administracións públicas non chegan por falta de recursos económicos e de persoal especializado.
Obteñen os seus recursos económicos por medio de subvencións públicas e privadas, doazóns e cuotas de socios ou colaboradores, cantidades insuficientes para todo o gran traballo que realizan. Polo tanto, consideramos que o noso Concello debe facer o esforzo e aportar económicamente por medio dunha subvención anual incluída no próximo orzamento, ademais de establecer convenios de colaboración con esta asociación, como se indican nos acordos da moción. Por lo tanto, o noso voto será favorable. Gracias. Gracias. Ten a palabra a concelleira de Política Social. Bueno, como xa dixeron, a CESCA, como xa mencionaron, pois é unha asociación de apoio ás persoas con diversidade intelectual e apoio tamén ás súas familias. Como todos saben, pois sí que está ubicada no Porriño, pero o seu ámbito de actuación pois é nos 10 concellos limítrofes, polo tanto tamén o noso. Desde o Concello, pois a relación que temos con a CESCA é unha relación magnífica, é unha relación de man a man a diario. De feito, pois cabe destacar algunhas actividades, como a súa participación fainada na feira de Formamos, a súa participación sempre na mesa sectorial de emprego, actividades programadas desde a CESCA cos escolares nos centros educativos e incluso pois persoas en prácticas no ciclo de atención sociosanitaria. Ademais, o Concello pois leva moitos anos colaborando con a CESCA en diferentes ámbitos, tanto na contratación de servicios como foi a atención temperá, que a xestionaron durante varios anos, como xardinería, e, por suposto, pois esa colaboración económica que levamos, pois, eu creo que máis de 20 anos, desde que a alcaldesa da Concelleira de Política Social, todos os anos teñen unha partida económica para esta asociación que según as súas necesidades pois eles deciden empregalas no que precisen, non? Hubo anos que os empregaron en diferentes programas e nos últimos anos pois decidiron empregalos no transporte. E así vai a continuar a ser, o sea, non hai ninguna novedade nesta moción. O noso agradecemento, o noso respeto a todo o que fai a CESCA e, por suposto, a nosa máxima colaboración con calquera dos colectivos que traballan pola inclusión e pola discapacidade. O noso voto vai a ser a favor, porque, como lles digo, pois non nos parece que haya nada relevante nesta moción. Levamos moitos anos colaborando con a CESCA e con esa cantidade de 5.000 euros non pode ser de outro xeito. O sea que o noso voto vai a ser a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Alejandro. Vale, alégrame, pois, sí, que voten favorablemente a esta moción. Bueno, queremos recalcar que sí, que o Concello colaborou en moitas ocasións, como dixo o BNG e como dixeron vostedes. O que pedimos en esta moción é que se faga, pois, como xa tamén pedimos para outras asociacións, dunha forma continua e dunha forma que a asociación sepa co que vai a contar, o sea, presupostando dunha maneira. Entón, espero que, aceptando esta moción, pois que teñamos ese compromiso de que se vai a orzamentar o que o Concello poida para axudar a asociación. Gracias. Alguna intervención máis? Procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Moción do BNG sobre a proposta da CIGA na campaña Stop Precariedade, Traballo Digno. Foi a comisión informativa. Ditaminada na pasada comisión informativa do pasado mes. Moi ben. Ten a palabra Gustavo. Sara. Si, bo día a todas e a todos. Bueno, esta moción que traemos hoxe ao pleno é unha moción que presenta a CIGA e que nos imos poñerlle voz. Sen dúbida, sería moito mellor que o propio sindicato pudera presentala en persoa, como se pediu por este grupo parlamentario hai un par de plenos, pero tamén, como quedou claro, fai un par de plenos, é que ao goberno deste Concello non lle interesa escoitar a opinión dos colectivos, nin lle dá permiso para presentar mocións. Polo tanto, e a pesar disto, síntome agradecida de poder defender hoxe esta moción, porque nela se marca fielmente os meus principios, non só como concelleira desta corporación, sino tamén como abogada laboralista, que é a miña profesión. E agora paso a leer as propostas da CIGA na campaña Stop Precariedade, Traballo Digno. Hai 2 anos da aprobación da última reforma laboral, coa que nace unha nova reforma coa gravidade de non derogar as anteriores, especialmente a de Rajoy do ano 2012, que tantos recortes e danos ven causando aos dereitos da clase traballadora. Dende a súa entrada en vigor, confírmase o que estivemos denunciando que sucedería no momento da aprobación.
Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando a forma pero non o fondo, mudando as estadísticas pero non a realidade. Imponse a generalización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua que está a sustituir aos contratos temporais. Reforzase o papel das ETTs e das axencias de colocación privadas para levar adiante toda a reforma sen perxuízo dos servicios públicos de emprego. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTE permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e as extensións dos baixos salarios mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda a realidade e da precariedade generalizada ao tempo que se dificulta o acceso, a duración e as cuantías das prestacións por desemprego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida. Ter traballo xa non nos permite os ingresos necesarios para vivir dignamente para poder acceder aos dereitos básicos como a alimentación e a vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres, convertidas en man de obra barata. A acción dos gobernos e da política laboral debe superar o centralismo español e a sumisión aos principios neoliberais e ao economicismo dicte a regulación dos dereitos sociais. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores da actividade, tanto do ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, no pleno do Congreso dos Diputados do pasado de xaneiro, un dos 3 dereitos sometidos a votación non saiu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Compre facer xa unha realidade, un piar básico no marco legal das relacións laborais e poder exercer o dereito a decidir e negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo, de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade laboral, industrial, social, económica e demográfica. Por todos estes motivos, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun Plan Galego de Recuperación Económica, Industrialización e Creación de Emprego Digno e Servicios Públicos para a nosa terra. Demandar do Goberno español a derogación da reforma laboral do 2012 e aprobar un cambio radical na reforma do 2021 para a creación de emprego digno, a aprobación dunha nova legislación social que restitúe os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos. Instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada dos 4 días, 32 horas semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social e instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galicia das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do dereito do traballo, emprego, formación e recoñecemento das prestacións, transferencia íntegra da formación para o emprego. Polo solicitado, pola moción que presenta a CIGA neste pleno, posta pola nosa voz, solicitamos o voto favorable de toda esta corporación. Gracias, Sara. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Coincidimos en que a reforma que se fixo foi escasa, que se precisaba mudar moitas outras cuestións, que se precisaba unha derogación, pero facer unha derogación tamén hai que ter claro que non é algo sinxelo, que non é algo que se poida facer así como así, e que tamén consideramos que para facer unha derogación e para ter unha lei que este dotada de que sexa durable, que sexa aceptada por todos, pois habería que abrir un debate profundo que deberíamos de ter tamén un acordo marco de todas as forzas políticas, porque o que non podemos permitir é que nesta legislatura se aprobe unha lei e que na legislatura seguinte, se hai outro partido político, pois a derroguen e entre en vigor outra lei diferente. Isto xa ven acontecendo pois noutras áreas como educación, e sempre se dixo que precisamos dun acordo marco porque hai que darlle ás leis certa continuidade.
Pero recalcar o feito de que si é certo pois que precisamos de moitas máis melloras. Aínda que esta reforma que se fixo foi co apoio dos grandes sindicatos, a CIGA non se pudo sentar naquela mesa, pero tamén hai que recalcar e incidir no feito de quen axudou e quen non axudou a sacar adiante esa reforma, aínda que se precisaban de moitas outras cuestións. Hai que ter en conta que conseguiuse tamén cuestións importantes e ventaxosas para os traballadores, porque aínda que na exposición de motivos preséntanse unha serie de cuestións, a realidade é que, por un lado, temos traballadores que conseguiron ventaxas, traballadores que están contentos cas melloras, traballadores que non están, empresarios que din que estas reformas non lle axudan para nada. Por iso digo que precisamos abrir un debate profundo e ter un acordo marco. A contratación indefinida en España está por enriba do 40%, en Galicia non chegamos ao 36%, non son datos esperanzadores e datos bons, porque non nos podemos conformar con estes datos, pero sí que dá a entender pois que aquí en Galicia temos que implicarnos un pouco máis. A exposición de motivos parécenos pois un pouco sacada de contexto, porque aínda que sí que coincidimos en algunhas cousas, pois en outras non. Vimos de un debate previo onde recalcábamos que cada administración debe de asumir as súas competencias e non podemos estar aquí apoiando que se lle den competencias á Xunta, pois cada administración ten clara cales son as súas, o que sí temos que recalcarlle e pedirlle máis implicación a todas elas. O Goberno Central necesita seguir avanzando, a Xunta de Galicia necesita seguir avanzando, e ese é o punto no que o Partido Socialista está. Gracias. Gracias. Ten a palabra Julia, responsable de Emprego e Economía. Bueno, empezando polo primeiro punto, que pon reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servicios públicos na nosa terra, pois vou facer un pequeno resumen do plan galego que xa está posto en marcha fai anos por parte da Consellería de Promoción de Emprego e de Igualdade, que está centrado na forma de emprendemento, en autónomos, en creación de empleo e de calidade. Dai que xa, por exemplo, xa indo solo o ano pasado, naceron 173 novas iniciativas. Pero vamos a dividilo como en tres eixos. O primeiro é visibilizar a economía social, que a rede é un sumo para o fomento de cooperativismo e de economía social, que este mismo mes, o día 24, temos unha charla sobre este tema no propio CDL, na Axencia de Colocación, como para consolidar iniciativas e crear emprego de economía social. Para ello hai varios programas, igual vou a aburrir un pouco porque son un montón deles, pero creo que son importantes, polo menos, oílos mencionar, aínda que non podo poñerme a resumir que significa cada un. A Prole Economía Social, como tamén se vai seguir consolidando o programa S-Factory, o programa S-Transforma, o bono consolido Economía Social, que parece todo moi raro, pero indo pola Axencia de Colocación tedes información sobre calquera deles. E como tamén así a promoción do emprego inclusivo. Acabamos de falar fai un momento de un caso que é a formación dual para as persoas con discapacidade intelectual e problemas de saúde mental, cunha nova edición do programa piloto que gracias a esa naceu Lume, e temos o exemplo en Acesca, tanto co curso de hostelería como de xardinería, así como axudas a creación e mantemento de emprego en empresas de inserción, como a que está intentando poñer en marcha, xa comenzou a EMOS, axudas a creación e mantemento de postos de traballo en centros especiais de emprego, como temos, por exemplo, en Mos Coregal. Apoios á contratación, que é o segundo eixo, como o programa Galicia Emprega, Emprego con Apoio, ou Talento 30, que é tan importante para a formación para o emprego de 400 persoas menores de 30 anos, así axudando na inserción laboral da mocidade galega, que, aínda que realmente creemos que é un problema en Galicia, vamos aumentando cada vez máis a taxa de empleo da mocidade, como programas de cooperación que non podemos olvidar que o propio Concello estamos usando, como é de cooperación cos socorristas, a rede de axentes de emprego e de desenvolvemento local, como é, por exemplo, a orientadora que temos nós, a Prol Rural, que temos todos os anos, programas de contratación de perceptores de risga para poder disminuir o emprego de persoas que levan moito tempo no paro,
E, por último, temos tamén traballo autónomo, que no traballo autónomo a comunidade galega conta cun número de autónomos empregadores proporcionalmente superior á media española, como en casi todo, se non podo decir en todo, supera totalmente a media española. O Goberno galego continúa ca súa aposta polos proxectos e negocios no traballo autónomo con distintos programas, como é o de Impacto Autónomo ou o que se fixo de nova creación este mesmo ano 2024, implantación da cota cero, seguindo dando continuidade ao programa Nova Oportunidade para persoas traballadoras autónomas, empresas cualificadas como iniciativas de emprego de base tecnolóxica, bono autónomo, programa de mentoring ou titorización para persoas traballadoras autónomas, como se sigue co programa de apoio á conciliación de traballadores e traballadoras autónomos, programa para axudar a persoas traballadoras, oficina virtual do emprego autónomo. Parece que estou aquí cunha retaíla, pero xa digo que a mellor, aparte incluso preguntándolle a un montón de autónomos e emprendedores que hai no Concello de Mos, pois están traballando con moitos destes programas. E para finalizar o emprendemento, acaba de crear a rede de polos de emprendemento, de apoio ao emprego, agora mesmo en Porriño, hoxe mesmo ten reunión tamén na Axencia de Colocación, como a remuda xeracional, cunha bolsa de sustitución de negocios, como consolidación de iniciativas de emprendemento, fomento do emprendemento, proxectos de emprendemento, mantemento da rede, o sea, podría estar nombrando co cal, bueno, creo que o primeiro punto queda moi claro que, por sorte, temos un plan galego de recuperación económica, industrialización e creación de emprego digno e servicios públicos na nosa terra. Se vamos ao segundo punto do Goberno español, pois sí, a verdade é que a reforma laboral de fixos discontinuos o que ven a esconder a precariedade e incerteza. Por iso mesmo, a propia Xunta intentou deseñar medidas para garantir o poder adquisitivo das familias, emprego estable e de calidade. Non vou a poñerme a nombrar porque miro que se me acaba o tempo, e a xornada laboral, as 37,5 horas semanais, pois a Xunta de Galicia ven velando por esta protección e xa ten en marcha programas para promover a xornada laboral flexible para adecuarse ao traballador. Nese senso, Pedro Sánchez pretende atribuirlle ao Estado competencias das comunidades autónomas cando anuncia incentivos para que as empresas ofrezan horarios máis flexibles e potencien o teletraballo. É unha cuestión, o de poder reducir a xornada, é unha cuestión moi difícil de poder temar, e acabo ahora mismo, bueno, dejo por siguiente punto. Exacto. Gracias. Julia, ten a palabra Sara. Sí, gracias. Bueno, vou comezar contestando ao Partido Socialista. Non é que non chegue con non conformarse, sino é que hai que actuar. A CIGA é o sindicato maioritario en Galicia e non puido ser voz na negociación da modificación da reforma laboral que se fixo no ano 2021. Indican que os datos son esperanzadores con respecto á contratación fixa discontinua. Aquí sí que vou a dar parte de razón ao Partido Popular, porque de verdade que eses datos non son esperanzadores, porque sí, diminuíron a contratación temporal, pero que aumentou a contratación fixa discontinua, aumentando a contratación temporal e os contratos precarios. A contratación parcial e os contratos precarios, o que non é nada esperanzador. O que se debeu facer, e aquí é onde sí que lle vou a sacar a razón ao Partido Popular que agora lle din, é que esta modificación que se fixo no ano 2021 o que se debeu facer é derrogar a reforma laboral que nos trouxo a esta situación na que estamos agora, que é bastante mellor que nos deixou a reforma de Rajoy, todo hai que dicilo, do ano 2012. Aquí se dixo por parte da concelleira do Partido Popular unha batería de programas que está levando a cabo a Xunta con respecto ao primeiro punto que se solicitaba na moción. E os demais puntos non se sinten ningún chisco responsables da situación laboral na que nos estamos atopando neste momento. Vou dicir un par de datos desa reforma laboral a que vostedes tiraron balóns foras como non vai con nós. Nós non fixemos a reforma laboral que abaratou os despedimentos, poñendo por encima o despedimento obxectivo cunha indemnización de 20 días por ano, abaratando os despidos improcedentes, pasando de 45 días por ano de indemnización a 33, a supresión das autorizacións administrativas nos despedimentos colectivos, a desaparición dos salarios de tramitación, xa que desde a reforma únicamente se abonan as persoas traballadoras despedidas si se opta pola readmisión. Modificouse o contrato temporal. Están aquí vostedes dicindo que o contrato fixo discontinuo foi un verdadeiro desastre para a economía, pero que fixeron vostedes na reforma laboral do 2012?
ampliando agrandando o contrato temporal, permitindo facer horas extras ás persoas que estuveran con contratos parciales e contratos temporais. Nós non imos a defender, dende logo, a reforma que se fixo no 2021, este intento de reforma, porque nós o que pedimos dende o BNG sempre foi apostou polos dereitos da clase traballadora e pediu a derogación da reforma do 2012. Pero non todo quedou aí. A finais do 2021, cando se fixo esta modificación, volvemos a insistir en que a modificación non era suficiente, iba a traer os problemas que agora efectivamente se están vendo. Vou a dar uns datos que... Sara, ten que rematar, despois continúa. Vale, sí, pois nada, despois pecho. Partido Socialista. Recalcar que non dixen que foran uns datos vosos de contratación indefinida, pero sí que son mellores que os de anos anteriores e tamén hai que ter en conta pois a xente que está encontrando traballo, que tamén son datos mellores que os anteriores. Aínda así, non se trata de sacar peito dunha administración que é do noso color e criticar a outra que non o é. Creo que este tema vai moito máis aló de cores políticas e non se trata de criticar a uns, de apoiar a outros, de decir que uns o fan moi ben e outros o fan moi mal. A reforma laboral, como xa dixen, truxo cousas boas, que hai moitas máis que conseguir, é certo, hai moitos dereitos que hai que intentar acadar, que unha lei, precisamos unha lei que goce do amparo de todos e tamén que goce do amparo da parte social, que esta reforma tivo ese amparo dos sindicatos maioritarios, pero que a CIGA non pudo sentarse porque é un sindicato galego, pois sí, é certo, pero que hai sindicatos de outras comunidades que tampouco puderon acudir. E aínda así, pois sacouse adiante e síguese traballando para conseguir melloras. Sí, é que é o que se debe de facer, seguir traballando para o beneficio de todos os traballadores. E isto debese facer dende todas as administracións, dende a administración central, autonómica, local, cos recursos que poidamos dotar nesta concellería dentro do Concello de Mos, a Xunta de Galicia e dentro de todas as administracións, pero non vamos a entrar nun debate de como estáse achegando o 1 de maio, un debate de dereitos laborales cando todos sabemos o que implicou a anterior lei, o que implicou a reforma e o que estamos a intentar acadar. Así que, pola nosa banda, vamos a pedirlle implicación a todas as administracións, pero non entrar en debates de partidos políticos. Gracias. Gracias. Julia. Eu seguindo ca mesma línea que estaba, que é falar de datos obxectivos e nada políticamente, me decía Sara que non falei das outros puntos porque creo que se deu conta de que se acabou o tempo e non lle pude contestar máis puntos. Pero continuo agora, había empezado co da flexibilidade horaria. Eu creo que esta decisión ten que ir acompañada, ineludiblemente, do cálculo real da súa incidencia en custes económicos e coa debida previsión. Creo que nadie está nin en contra nin a favor, pero hai que estudiala ben e tomar as medidas necesarias. O que si pedimos na análise sobre a posibilidade de reducir a xornada laboral a 4 días, pois que se prima o compromiso coa calidade no emprego, que creo que estamos todos de acordo niso. E os cambios non serían admisibles e con eles o que facemos é aumentar a precariedade laboral. Despois, respecto a por que dixe todas estas medidas e as fun enumerando é porque pedían un plan galego de recuperación económica, por iso yo comentaba. E tamén me gusta falar do sucedido nos últimos 14 anos, para ver se o programa que están levando a cabo funciona ou non funciona. E se facemos as preguntas, está claro. Hai menos parados que cando desde fai 14 anos? Sí. Mais afiliados? Sí. A taxa de paro é menor? Sí. A taxa de ocupación é maior? Sí. Pero aparte é que é o ano con menos paro, máis emprego de maior calidade. E se mira os activos, temos máis emprego femenino, temos máis traballo entre a mocidade e o que comentaba antes de cos programas que se están facendo cos concellos, menos parados de longa duración, que é moi importante que poder darlle a oportunidade que poidan volver a traballar. Se comparamos co Estado, Galicia, o paro baixa na nosa comunidade a maior ritmo que no Estado nas dúas evolucións, sobre todo na anual con 6,31 puntos máis que no Estado. Se seguimos mirando, a taxa de paro xuvenil diminúe na comparativa anual e a taxa de ocupación xuvenil.
Desde 2009, Galicia incrementa os salarios a un ritmo de 29,95%, superando o ritmo medio de subida estatal. E Galicia é a cuarta comunidade con maior ritmo de crecemento dos salarios no período 2009-2023. Si queren, con simplemente o segundo trimestre, o cuarto trimestre de 2023, xa mira os resultados. Respecto da transferencia de competencias a Galicia, vostedes si tuveron oportunidade de poder pedilas e non se fixo no seu momento. Gracias, Julia. Remato o debate, Sara. Sí, parece que estamos todos de acordo dende 2012 estamos nunha situación laboral pésima, onde as persoas máis afectadas foron as mulleres e a mocidade. Están indicando, efectivamente, si subiu a taxa de empregabilidade nos contratos femininos e na mocidade. Pero en que condicións? Porque é un contrato temporal onde o custe da vida cada vez é maior e non dá para vivir, nin para emanciparse, nin para nada. En que condicións subiron estas estadísticas? Esta moción preséntase nun momento clave. O mércores, o 1 de maio, é a data de referencia do Movemento Obreiro Internacional, onde, dende hai anos, milleiros de persoas saímos ás rúas para pedir unhas condicións dignas de traballo, uns salarios acordes coas prestacións que facemos, unha xornada laboral que permita a conciliación da vida persoal e familiar e pedir dereitos polos cales poidamos traballar para vivir con dignidade e non únicamente vivir para traballar. Polo exposto, en base á moción que nos puxemos voz da CIGA, pido o voto favorable de toda a corporación a esta moción. Moi ben, gracias, Sara. Procedemos á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda rexeitada. Tómache nota dos votos, non? A favor, abstención, en contra, abstención, a favor. Pasamos a ronda de preguntas. Moi ben. Quería comezar preguntando polo camiño da muralla en Pereiras. Leva meses pechado, sen arranxar, para cando se vai tomar medidas nese camiño? Hola, que tal? Bo día a todos. O camiño se encontra pechado por criterio técnico, polo período que consideraba. O camiño, o muro está dentro do plan de melloras incluído no máis provincia, que ten un orzamento, se non me engano, Camilo, de 78.000 euros. Estamos pendientes da contratación e da resolución do plan. Moi ben. Quería continuar falando do camiño do Monte do Coto en Cela, o camiño que pasa adiante da cidade deportiva da Fouteza. É unha problemática do tráfico en ese camiño. A determinadas horas do día está ateigada de coches os dous lados, impedindo que colla máis de un en esa carretera, e habitualmente está utilizada por veciños da contorna de Cela tamén e demais. Ten pensado o goberno tomar algunha medida dese camiño? Están acabando de habilitar un aparcamento os traballadores de Afouteza. Iso espero, entón, porque o problema é grave a moitas horas, xa o sabe. A seguinte pregunta. Moi ben. Por último, queremos falar das tarxetas de Torroso. A veciñanza está perplexa polo reparto destas tarxetas. Uns veciños recibironas da man do concelleiro, outros veciños recibironas nos buzóns, sen justificantes, nin justificantes de entrega, nin nada. Faltan persoas censadas nas vivendas que non recibiron esas tarxetas. E o máis grave, a veciñanza foi a preguntar á policía local para saber se esas tarxetas tiñan validez, o cal os axentes lle responderon que non tiñan constancia destas tarxetas. Entón, vale, tarxetas sí, pero a quen, como e para que? As tarxetas se van a entregar ou se están entregando a todos os veciños que viven na estrada se chama sí, pero como se chama a estrada? Non sei que vamos a ver, Alejandro, en principio as tarjetas entreguéronse personalmente, solamente dejei no buzón a Delio
E as seguintes pedimos a asociación de veciños que repartían eles. Eduardo reparte as tarjetas. Se algunha persona está censada na casa e non se lle fixa a tarjeta, pois sería, no momento que eu teño listado, non está nese listado, pero non hai problema nenhum. Estánse dando as tarjetas ás persoas censadas en todas as casas. Sí, as que están na súa casa que teñen coches, sí. As que están censadas. Colles o censo. As que teñen coches. Alejandro, ele está contestando, non repita as preguntas, porque entendeulle perfectamente, non é tonto, sabe? E está contestando e non triplique a pregunta. Está explicado. Se está repartindo polo concelleiro, pola asociación de veciños, a todos os censados en esa calle. O que non este de acordo vostede, pasa un escrito do que crea que se está facendo mal. De acordo? Moi ben, pasarémolo. Gustavo. Primeiro, siguen sen contestarse máis preguntas que fixen nos plenos pasados. Se me dixo no pleno pasado que se me iban a contestar, aínda non se me contestaron. Entón, como sabe, o regulamento, teñen a obriga de contestar. Entón, por favor, contesten as preguntas que lle fixen nos plenos pasados. Con respecto a este pleno, no pleno de decembro, a alcaldesa dixo que o solo que está na Estrada da Vía, que desemboca na Nacional 550, nas Angustias, en Sanguiñeda, que había previsión de desenvolvemento. Pregunto, algún deses solos está xuxeito a aprobación dun plan parcial por parte do Concello? E en caso de que sexa así, ese vial estruturante que vostede dixo que era a Estrada da Vía, que pasa por riba do vía do tren, vaise someter a informe ambiental por parte da Consellería de Medio Ambiente? Non sei de que chan me fala, pero en todo caso, todo se fará conforme a lei. O vial estruturante, o informe de medio ambiente, o desarrollo dese plan parcial. Xa lle digo, non sei do que me fala, pero as normas no Concello de Mos se cumplen. Entón, todo se fará según marque o secretario e o responsable de urbanismo. Non sei se Pepe quere matizar algo máis. Sí, bueno, hai algún SUDI que está en desarrollo. Vale, o SUDI, o 04 está en desarrollo e despois hai un chan que comunica directamente ca nacional que está pendente de resolución xudicial e que despois se desarrollará. Vale. Estamos vendo unha alarmante falta de mantemento dos viais municipais, fochancas por todas partes e incluso algúns sitios con serio risco de derrumbe, como pode ser na Serra d'Agua ou na Crin Costa. Pero en todo o Concello está pasando isto. Que medidas teñen pensado tomar para solucionar este problema que afecta á seguridade viaria? Pois mire, o Concello de Mos nos últimos 4 anos investiu casi 3 millóns de euros en estradas, polo tanto, en moi mal estado non deben estar. 3 millóns de euros. E este ano, pois, levamos presentada na Diputación de Pontevedra unha cantidade importante. O Plan Concellos, no capítulo de inversión, é todo para novas capas de rodadura das estradas de Mos. A verdad que de outras cousas, o mellor non podemos presumir tanto que poden presumir concellos veciños, pero de mantemento en estradas somos únicos. Evidentemente, as estradas, antes de chegar a pasarlle unha capa de rodadura nova, pasan por uns anos donde aparecen diferentes fendas, diferentes grietas e demais, e que se lle vai botando o que é o tapeo de bache continuo, non? E chega un punto onde xa o Concello decide facer a capa de rodadura. En este momento, ahora te dou a palabra ao concelleiro, pero en este momento estamos, ademais, como todos os meses, reparando a través do bacheo, como sempre. O sea que as estradas do Concello de Mos están sendo perfectamente atendidas. Non sei se, Camilo, queres matizar algo máis. En cuanto a Crin Costa, bueno, estamos esperando por Confederación Hidrográfica, que levamos un ano esperando por eles, e non temos contestación para tocar no río. Estuve ali con un constructor, pero sin autorización que non podemos tocar aí. Intentaremos reparar cuanto antes, claro. Ben, gracias. Por último, unha petición ao Goberno. Recentemente sacaron unha licitación para o aluguer dun vehículo para a alcaldía por 6.500 euros ao ano durante 4 anos. Para a xustificación dese gasto, literalmente puxeron que a alcaldía non dispón dun vehículo para que o seu persoal poida ir a reunións e actos.
Cunha situación económica crítica polo seu malgasto, mentras soben os soldos do goberno, contrata máis asesores, sube as tasas e os impostos municipais, vostedes deciden que necesita un coche oficial para a alcaldía para ir a actos e reunións. E despois vai ao Senado a presumir que os alcaldes de pueblo non teñen nin asesores nin Falcon e mentre se pon un coche á conta da veciñanza. Pedímoslle que retiren ese contrato de aluguer dun vehículo para a alcaldía e destinen ese diñeiro para tapar as fochancas das estradas do noso concello, que en algúns casos xa parecen carácteres. Bueno, antes de darlle a palabra ao meu compañeiro, quería decirlle que hoxe me vou doblemente contenta do pleno. Primeiro porque me din conta de que o meu mensaxe cala nos voceiros da oposición, porque así hoxe o testificou a voceira do Partido Socialista, cando dixo en varias ocasións, como dice a alcaldesa, bueno, e por outra parte tamén me gusta que vostedes me sigan a miña actividade política no Senado. É unha maravilla, de verdad que estou contentísima, de que ademais traian as frases cerradas, como eu as repito, por lo tanto está sempre moi ben que o meu traballo llevala a vostedes para aprender a facer cousas. Está moi ben. Indo ao fondo da cuestión, me parece dunha dureza tremenda pois que vostedes queiran manipular as noticias, manipular a gestión do Concello dunha maneira tremenda, non? E eu vou a falar deste cuestión do coche con total tranquilidade e normalidade. A verdade é que eu, cando a veces vexo cuestións que publican, reflexiono, non? E me poño a pensar e digo, bueno, pois algo teñen que facer, porque moito non fan, pero algo teñen que facer, non? Somos 10 personas que temos todos os días unhas responsabilidades municipales que no conxunto significa gestionar o Concello de Mos. E cando un observa as críticas da oposición, pois botas mans a cabeza, porque dice, Dios mío, é que non se enteran de nada, é dicir, non saben xa nin por onde criticarnos que teñen pois que manipular a información. O Concello de Mos debe ser o único concello de Galicia que hasta día de hoxe non ten un vehículo pois a disposición do goberno, non é da alcaldesa, é do goberno. Un vehículo donde poidamos desplazarnos a facer todas as xestións que facemos moitas, a Santiago, a Pontevedra, etc. E iso é unha razón pola que aquí se trouxo o presuposto e que vostedes que lles gusta moito pois falar de concellos veciños, pois eu lles convido, non, a que vexan que cousa tan terrible pode ser que o Concello de Mos faga un renting de 500 euros ao mes. Imagínense que vehículo de lujo. Ahora lle dou a palabra a Leo porque creo que pode chegar a quedar hasta desierto. A idea que vostedes teñen de este asunto é ningunha, non? Pero creo que antes de sacar unha información de un coche de lujo deberían de, polo menos, intentar informarse se estamos a falar dun coche de lujo. Non, vostedes prefiren non informarse e en todo caso enganar a veciñanza. Entón, sí que poñen un coche de lujo na imagen e dicen que eu pois vou a ter a partir de non sei cando un coche de lujo a miña disposición para facer a miña actividade. Eu lle costo 0 euros ao Concello de Mos. 0. A min o meu salario mo paga o Senado e efectivamente o que se me paga a min é o mismo que a vostede. E mire a diferencia de responsabilidade entre a súa e a miña. Os dous cobramos hoxe por vir ao pleno, os dous cobramos por vir ás comisións. Cobramos o mesmo, vostede máis eu, por asistir a comisións e plenos. Non lle costo máis ao Concello de Mos. E mire a diferencia do que eu teño que facer e do que ten que facer vostede. E, polo tanto, pois o que estou pedindo é efectivamente que ese vehículo que teño, donde viaxa a miña filla, donde teño as cousas da miña filla e donde pois recollo e fago a miña vida coa miña filla, pois o que pido é que poida ter un vehículo para facer a miña actividade de alcaldesa que non sea o coche donde viaxo con miña filla e que os meus compañeiros que me axudan a facer esta labor diaria poidan utilizalo e que sea un vehículo precisamente para facer as labores de alcaldía e de goberno de Mos. E un vehículo que todos os que me escoitan saberán do que estou falando, que lle coste ao Concello o renting con todo incluído, o seguro, as reparacións, o mantemento, que lle coste ao Concello 500 euros ao mes, pois está moi claro que moi de luxo non debe ser.
Estamos a falar, para entendernos, un tipo Nissan Juke, que é o que ten a miña compañeira Feli. Eu creo que eso non é un coche de lujo, é un coche o uso normal e corrente, e creo que teño dereito a que o coche donde viaxe a miña filla, donde fago vida coa miña filla, pois sexa un vehículo diferente a donde vou a Santiago, a donde vou a Pontevedra, a donde vou a xestionar milleiros e milleiros de euros do Concello de Mos. E o fago xusto en este momento donde considero pois que o meu salario deixa de percibirse, porque xa non é o Concello de Mos quen pague o meu salario mensual. E lle dou a palabra a Leo. Ben, pouco para darlle máis información, o contrato quedou deserto porque a única empresa que se presentou con modelo justamente Nissan Juke pois non cubría, non o fixo correctamente, temos que volver a licitar este servicio. Perdón? Vai unha terceira licitación porque non é un coche de lujo. Eu creo que se confunde. De lujo é a empresa que ganou o concurso das que temos hasta ahora, pero isto é un coche normal. Vai ser unha terceira licitación, sí, porque estamos ceñindo o mínimo imprescindible, o importe mínimo. Usted pode servir porque vexo que non ten ni idea do que fala. Eu podo falarlle por miña experiencia profesional de que o importe do renting que estamos sacando é dun vehículo sencillo. Todas as licitadoras está todas as preguntas que fixeron na plataforma de contratación é que pouco importe para calquer vehículo turismo do tamaño que estamos citando, que é o mínimo imprescindible de 4 plazas incluso, e por eso vamos a volver a sacalo, pero non porque esta vez que era deserto porque non se presentaran, sino por un defecto na información que tiña que presentar, senón xa estaría adxudicado. E o modelo era justamente un Nissan Juke, non era ese vehículo de luxo que vostedes anunciaban a bombo e platillo que pode valer máis de 100.000 euros. Moitas gracias. Gracias, Leo. En todo caso, lle digo que lle vou a dar un consello que lle din a Victoria hai tempo. Siga por aí. Vostede siga por aí, que eu seguirei aplaudíndolle. Seguirei aplaudíndolle a vostede co coche de lujo e, bueno, creo que o meu silencio vai a ser o que vai a encontrar sempre. Sabe que nunca lle contesto a nada, porque sabe por qué? Porque vostede pretende vivir a conta miña. Pretende vivir a conta das respostas que eu lle dea. Vostede non fai nunca unha proposta, unha sugerencia. Vostede solamente fai publicidade de alcaldesa fai, alcaldesa está, alcaldesa, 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 alcaldesa. Entonces, bueno, pois a veces tamén se dice o importante que falen de un. E eu lle digo, pois que vostede, si quere vivir a conta miña, non vai ser ao revés, vou vivir eu a súa conta. Vostede siga falando de min. E ao Partido Socialista lle vou a decir unha cuestión tamén agora. Mire, non teño ningún problema en pedir disculpas aquí públicamente por haberme conectado co meu ordenador na sala do Concellos de Mos a unha reunión do Consejo de Dirección do Senado de España. Si lles pareceu mal, lle vou a pedir disculpas. Vou a facelo a partir de agora en outro lugar, que pode ser na miña casa, que pode ser na sede do Partido Popular de Mos ou pode ser presencialmente en Madrid. Pero voulle decir por que o fixen. O fixen porque todos os cidadáns que me estén escoitando aplaudirán o que estou dicindo. O fixen porque tiña unha axenda ese día frenética de cuestións de Mos. Tiña ese día citados a varios colectivos veciñais e a varios veciños pola tarde. E a mí me convocan cando tiña a miña axenda cerrada e tiña dúas opcións: cancelar a axenda, coller o avión e marcharme a Madrid, ou facer un impás en esa axenda da alcaldesa que tiña de 4 a 9 da noite, facer un receso e donde estaba conectarme un momento ao Consejo de Dirección. Que creen que farían os veciños se me escoitan? Que creen que debo facer? Facer o que fixen, verdad? Pois parar un momento a axenda, conectarme media hora ao Consejo de Dirección e non haber collido un avión e marcharme a Madrid ou haber deixado a agenda de alcaldesa. Cada vez queda máis claro que a vostedes lles molesta todo. Lles molesta incluso que a miña prioridade sea Mos e non sea o Partido Popular, nin sea Madrid. Pero vostedes sigan en esa línea, sigan os dous, que eu seguirei na miña, aplaudíndolles sempre. Moitas gracias. Señores, se levanta a sesión. Moi bons días.